as dúas en Sarela somos fisioterapeutas, o que pasa que sí que estamos en servicios distintos. Eu estou nun servicio máis de rehabilitación, nunha parte subaguda do daño cerebral. Eu estou no centro de día. O papel como terapeutas é un pouco facer o acompañamento durante as diferentes sesións que facemos sobre todo os mércores, porque unha vez ao mes, normalmente o primeiro sábado de mes, reunímonos cos donado e eles enséñanos as técnicas para que nós despois podamos aplicalas durante esa semana con eles, para que eles vayan collendo práctica. Vamos a unha piscina municipal porque sí que é un pouquiño máis longa e máis larga para facer os largos e que eles tamén collan un pouco de resistencia e van practicando as diferentes técnicas que hai. Hai algún usuario que xa fixo esta travesía algún ano anterior e como que perfecciona as técnicas e hai algúns que sí que empezaron este ano de novo e bueno, sí que se lles viu moita mellora. O primeiro obxectivo era entrar en auga e non ter medo á auga e agora que fagan un largo para eles e para nós como terapeutas sí que é un gran logro e para eles ten que ser unha satisfacción enorme.